Unha vez retirada a tapadeira de atrás, que é esta de aquí, vale, vemos o que vos dicía ao principio, que aquí temos o que é o disco duro do portátil e despois está protegido con plástico, que é para electricidade estática, e aquí temos a memoria RAM, vale? Ten dous zócalos e temos dous módulos de memoria RAM. Temos aquí o plástico que vos falaba, vale? Igual que ten o disco duro. Entonces, agora, para retirar estas memorias RAM, o que temos que facer é tirar por estas lengüetas e vedes que se levanta, vale? A memoria RAM, Random Access Memory, memoria de acceso rápido. Cando o ordenador está traballando, está guardando os programas e as aplicacións e aí estás pendurando aí para que o portátil pois poida traballar moito máis rápido. Sería como a memoria a corto plazo nosa, que podemos reter un dato momentaneamente durante X segundos, X minutos, pero pasado un tempo, se non nos seguimos repasando e non nos pasamos ao hipocampo, que sería o noso disco duro, pois olvidaríamoslo. Entón, digamos que a memoria para traballar en tempo real é obviamente moito máis rápida que o disco duro e permítenos traballar con varias aplicacións ao mesmo tempo. Canta máis memoria RAM teña un equipo, máis aplicacións poden funcionar á vez e máis rápido é o arranque, unido xunto co procesador, que veremos máis adiante cando desmontemos o equipo.